houbo fai moito tempo, un zapateiro. O home xa era moi velliño e estaba canso, e claro, ao facer os zapatos, pois un saíalle máis grande, outro máis pequeno, e cando poñía o dono non tiña forma de andar, un auténtico desastre. O home estaba desesperado, pobre zapateiro. O caso é que un día aparecéuselle un duendecillo. O duendecillo prometeulle ensinarlle a maxia dunha nova canción. O único difícil era que a tiña que cantar ao mesmo tempo que cosía, pero este duendecillo insisteulle moito en que de facelo así o resultado sempre sería perfecto. O home púxose mans á obra e empezou. Envolvendo, desenvolvendo, estira, estira e pam, pam, pam. Envolvendo, desenvolvendo, estira, estira e pam, pam, pam. Zapateiro a remendar os zapatos sen parar, zapateiro a remendar os zapatos sen parar. Efectivamente, a primeira vez que o cantou, saíronlle uns zapatos preciosos. Entón, púxose a facer máis zapatos e máis zapatos, hasta caer rendido de sono. Ao ratiño, chamaron á porta. O zapateiro espertou e creu escoitar algo, pero volveu durmirse, porque sonaba tan baixiño. Despertouse o home seguro de que chamaran á porta. Foi cara á porta, abreuna, mirou cara a un lado, nada, mirou cara ao outro, nada. Estaba a piques de pechar a porta cando mirou cara abaixo e veu a un enaniño. Ai, eu non sei que puxo a traba no medio do camiño. Pois non sei. Non sei, ia eu pensando nas miñas cousas e de repente tropezo, pim, pam, ai! E que pasou? Mira que furado teño no zapato. E que queres que faga eu? Bueno, non poderías ti arreglarmo ou algo? É que eu zapatos tan pequenos nunca fixen, e non creo que me saíran ben, porque mira as mans que teño. Bueno, xa, pero a ti non te cantaran ou ensinaran unha canción? Cala, cala, é verdade. A canción, se a canto normal, sáenme zapatos normais. Se a canto moi floxiña, ao mellor sáenme zapatos pequeniños. Eu vou non intentar, pero non sei se me sairán. E o zapateiro púxose mans á obra. Efectivamente, saíronlle os zapatos pequeniños. O enaniño calzounos e contentísimo marchou. Adeus, adeus, zapateiro, gracias, adeus. Logo, o zapateiro volveuse deitar para retomar a siesta e quedou profundamente durmido. Cando de repente... Daquela foi correndo cara á porta. Abreuna e veu un zapato enorme. Mirou cara arriba, seguiu mirando ata que viu a cabeza dun xigante que dixo: «Alguén vai ter problemas neste bosque, eh? Por que dis iso? Mira que furado tan grande teño no zapato. E eu que queres que faga? Anda, e ti non és zapateiro? Sí, pero para facer uns zapatos tan grandes como os teus non teño sitio, nin coiro, nin agulla, nin nada. Non sei se chos poderei facer». Ai, pois a xente vai dicindo por aí que te aprendeches unha canción ou algo así. É verdade, pero zapatos tan grandes non sei. Vou intentalo cantando a canción moi forte, así saliránme moi grandes. Bueno, veña. Así que o zapateiro colleu forzas e empezou a cantar. Envolvendo, desenvolvendo, estira, estira e pam, pam, pam. Envolvendo, desenvolvendo, estira, estira e pam, pam, pam. Zapateiro a remendar os zapatos sen parar, zapateiro a remendar os zapatos sen parar. Efectivamente, saíronlle uns zapatos enormes. O xigante calzounos e en 2 zancadas desapareceu dicindo: «Adeus, avó, adeus, moitas grazas, ata logo, zapateiro». E esa era a vida do zapateiro, ao que seguiron vindo moitos máis personaxes que xa teremos tempo de contalo outro día.